Estamos na Biblioteca de Estudos Locais do Concello da Coruña. Aquí atesourase un dos escasos facsímils que se fixeron nos anos 90 sobre este libro, a coñecida Biblia Kennicott, pero que nós desde a Coruña Literaria reivindicamos que se coñeza este importante manuscrito medieval galego como a Biblia hebrea da Coruña. Según nos conta no seu colofón o calígrafo que a leva a cabo, Moisés Ibn Zabará, foi rematada na cidade da Coruña o 24 de xullo de 1476, a única Biblia hebrea que se fai en toda a Galiza sefardita. Ademais, con unha excelente calidade, como podemos ver por as súas ilustracións que acompañan. Esas cores, lapislázuli, pan de ouro, podémolo ver nesta maravillosa menorá. Cando nos atopamos, sobre todo na Idade Media, lapislázuli e pan de ouro, temos que saber que estamos diante dunha peza de moito luxo. Estas magníficas ilustracións son tamén un feito moi peculiar desta Biblia Kennicott, porque coñecemos tamén o nome do seu ilustrador, que ademais non lo deixa ricamente gravado nunha sinatura. Trátase de Joseph Ibn Haymuna. Outra das ilustracións que nos gusta moito amosar é esta na que se amosa o episodio bíblico de Xonás e a balea. O certo é que nunha cultura nicónica como é a hebrea é excepcional atopar esta riqueza de ilustracións. E como dicimos, esta especialmente por tratarse dun tema marítimo nesta cidade que está feita polo mar. Hai 100 anos, na década dos 20 do século XX, a Coruña era unha auténtica efervescencia cultural. A nós, desde a Coruña Literaria, gustanos falar da Irmandade das Artes. E unha gran manifestación desa Irmandade das Artes eran as revistas. Revistas que xuntaban a arte de escribir coa arte de dibuixar. Gravados, pinturas, que aparecían nesas revistas que precisamente a maior parte delas vanse a facer aquí. Esta Rúa Real era unha auténtica milla de ouro das revistas coruñesas. Temos a revista Vida, temos Alfar, pero tamén vamos a ter editoriais. Aquí, nesta Rúa Real, facías a redacción das revistas, facías a impresión das revistas, pero tamén se facía a venta das revistas, como nese número 45, onde estaba a Librería da Arte. E as editoriais. Isa, fálanos desas editoriais. Pois sí, non podo estar máis de acordo contigo, Carmela. Efectivamente, hubo un motor imprescindible que foron as Irmandades da Fala, que conseguiron que tamén ese motor literario seguira en marcha. Unha cuestión importantísima foi a fundación da editorial Lar en 1924, promovida por Ángel Casal e Leandro Carré Alvarellos. Esa editorial Lar, tempo despois, converteuse na editorial Nós. Ben, o fascismo acabou con nós, pero non puido acabar coas arelas dun pobo que quixo existir de seu e que quere existir de seu. Por iso, a día de hoxe, seguimos sendo unha potencia literaria. Estamos diante do Teatro Rosalía, pola súa parte de atrás. Este teatro chamábase Teatro Principal, pero en 1909 pasou a chamarse Teatro Rosalía. Despois desa mudanza, todo o mundo o coñece como o Rosalía. Rosalía de Castro estivo sempre moi vencellada á cidade da Coruña, non só porque viviu entre 1871 e 1875 con Murguía e as súas fillas e fillos na Rúa Príncipe, no número 3, aí na Cidade Vella. E non só iso, senón que tamén esta cidade foi fonte de inspiración para a súa obra literaria, para a súa obra poética, que é fundamental para a nosa literatura. Serviulle de inspiración para o seu poema Para a Habana, ese poema dedicado a toda a emigración galega que saía xusto daqui o ladiño. Rosalía de Castro, a nosa poeta fundacional, tamén é o nome dunha estrela que está no Serpentario, a que antes se chamaba HD 143-149 e que desde 2019, grazas ao impulso da Fundación Astronómica IO, chámase Estrela Rosalía e ten un exoplaneta chamado Ríosar que está a 8 millóns de kilómetros da súa estrela, esa anana amarela que se chama Rosalía de Castro. Pois, como vedes, era imprescindible que a nosa poeta fundacional estivera na nosa Coruña Literaria.